Entón hai que explicar o primeiro punto. Perdón, un segundo, por favor. A convocatoria se ven dado que a urxencia brindada polo feito de que a solicitud de subvención implica un acordo municipal do segundo punto. Parece que tiene mala pinta este problema. ¿Qué va? Está ben. Si non vou para lá. Ahora sí. Perdón, Continúe, señor secretario. Está ali, non? A ver, Bueno, el primer punto, por favor. en el primer punto del pronunciamiento del pleno sobre urxencia hai que decir que en la convocatoria ya se explicita que a urxencia dada polo feito de que a solicitud de subvención implícita un acordo municipal do segundo punto do orde día finaliza o 28 de febreiro do 2025 e o PAI ten que aprobarse no tivo entrada no registro de Concello de Sanxenxo ata o día 26 de febreiro, o que determina a urxencia de sesión. Por lo tanto, o primeiro punto do pleno é o pronunciamento do pleno sobre esta urxencia. Queda claro que dejas unha aclaración máis, ou está claro así o tema? Sí, vale. Entón pasamos á votación do primeiro punto, que é a urxencia, vale? Por favor, está en votación en curso. Queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 2, aprobación do Plan de Actuación Integrada Sanxenxo e Apoio Sostenible 2030. Unha ría de oportunidades. Solicitude de axuda ao Fondo Europeo de Desarrollo Regional FEDER, compromiso de habilitación de crédito adecuado e suficiente para a financiación da execución total do orzamento. Señor secretario. Na proposta da alcaldía se indican nos antecedentes la publicación do Boletín Oficial de Estado da convocatoria, axudas en que procedimento, as axudas que corresponden aos concellos ou entidades en que figuren máis dun concello, como é neste caso, que poden solicitarlas. Conforme a orde ministerial figura mencionada, xunto coa solicitud necesaria chegar un plan de actuación integrado cuyo objetivo será fomentar o desenvolvemento sostible integrado das áreas urbanas dentro dunha triple perspectiva de mellorar a dimensión física e ambiental, de mellorar a dimensión económica e competitividade e mellorar a dimensión social destes territorios. O Concello de Sanxenxo ten a intención de concorrer esta subvención conjuntamente co Concello de Pollo, formando unha área urbana funcional, acreditándose nesos geográficos e económicos que justifican a idoneidade de actuación conxunta integrada de ambos concellos, que prevé as seguintes actuacións: un plan de mobilidade e conexión entre Rasó a Grans e Areas, plan Smart City para Sanxenxo e Praias de Pollo, solución tecnolóxica Smart Sport Sanxenxo, solución tecnolóxica Smart Sport Pollo. Todas estas actuacións teñen un orzamento total, incluídos os custos indirectos e asistencia técnica e comunicación, de 8.678.208,38 euros, dos que o 60% será asumido con cargo FEDER e o restante con cargo aos fondos propios. Deste importe, as actuacións a realizar polo Concello de Sanxenxo ascenden un importe de 7.855.699,87 pesetas, dos que 4.714.019,92 financiaránse con cargo a FEDER e o restante con cargo a fondos propios, sendo o mismo porcentaxe con respecto ás actuacións a levar a cabo polo Concello de Pollo. A vista de todos os postos, se propón ao Pleno a adopción de seguinte acordo. Primeiro, aprobar o Plan de Actuación Integrado denominado País Sanxenxo e Pollo Sostibles 2030, unha ría de oportunidades, con un presuposto total incluídos os custos indirectos de 8.678.208,38 euros. Segundo, solicitar unha axuda do FEDER por importe de 5.206.925,03 no marco da convocatoria para a asignación da senda financiera FEDER e plans de actuación integrados en entidades locais no marco de desenvolvemento urbano sustentable FEDER 2001-27. Terceiro, declarar que esta entidade comprométese a habilitar o crédito axeitado e suficiente para financiar toda a execución do proxecto na parte que lle corresponde, no caso de resultar seleccionado mesmo e de acordo con as normas reguladoras da convocatoria. Faise constar que, ao non estar incluído, a non haber ido este asunto a comisión, procede conformidade co artigo 82.3 do ROF
a ratificación de inclusión en orde do día antes do debate do mismo. Moitas gracias, señor secretario. Señora Leza. No, primeiro hai que ratificar. Hai que justificar a urgencia. Bueno, simplificamos a urgencia, entonces. No, la inclusión en orde del día. Sí, hai que votar. La inclusión en orden do día. Sí. Entón vamos a votar ahora a inclusión do orden do día no pleno. Vamos a votar eso. Está en marcha a votación. Listo, quedou aprobada por unanimidade. Entón, agora pasamos ao debate. Entón, dou a palabra, se non ten que falar, dou a palabra a señora Deza para que explique un pouco isto que vai. Bo día a todos e a todas. Bueno, como saben, o Concello de Sanxenxo aprobou a súa estrategia de desenrolo integrado local, a súa EDIL, que é a Axenda Urbana 2030. Estas axendas urbanas consisten en facer unha estrategia das actuacións que se van a desenrolar nos concellos ata esa senda do ano 2030 e nesa afán de facer eses desenrolos a raíz da orden que saleu en outubro do ano pasado asistimos á convocatoria dos próximos fondos FEDER ata o ano 29 que se incorporan actuacións que poden incorporarse actuacións do 21-29 e o Concello de Sanxenxo quere participar neste plan de actuación cun plan de actuación integrado Pollo Sanxenxo, porque, como ben saben, a raíz das bases non poden concurrir municipios de menos de 20.000 habitantes, salvo que concurran con outros municipios que poidan relacionarse territorialmente, por cohesión social, por cuestións socioeconómicas ou por cuestións turísticas. Por eso, o Concello de Sanxenxo trae hoxe aquí este plan de actuación integrada co Concello de Pollo, no que se incorporan por parte do Concello de Sanxenxo 3 actuacións, a actuación do novo mercado, que incorpora tamén o que o espacio para a biblioteca e o espacio para o centro da muller e de maiores, a actuación de conexión entre o núcleo da Granxa e o núcleo da Granxa da Baixo, o núcleo de Raxó, intentando unha cohesión entre o Concello de Pollo e o Concello de Sanxenxo, é un plan de Smart City, Smart Sport e Smart Praias. O novo mercado, como lle acabo de indicar, consiste na construción na Praza Abastos, en unha actuación que supera por pouco 6 millóns de euros. Consistiría en facer todo o que é a humanización do entorno da plaza, máis a execución do edificio. O plan de humanización consiste nunha senda peonil, ademais dunha senda de acceso rodado dende o núcleo da Granxa, dende o que é o ESU 8, se saben, é o ámbito que vamos no próximo pleno a aprobar a zona escrita, ata o núcleo de Raxó, e a Smart City, Smart Praias e Smart Sport consiste en facer aplicación a raíz do contrato Red.es, que tamén tuvemos un convenio co Concello de Grove, continuar nesa senda, incluindo tamén cuestións de control de tráfico, control de aforo de praias, control das nosas instalacións deportivas, que se poida facer tamén un acordo co Concello de Pollo para a utilización destas instalacións de forma indistinta polos veciños de Sanxenxo, polos veciños de Pollo. Hoxe o que traemos aquí é a aprobación deste plan de actuación integrada para concurrir a estes fondos FEDER, de acordo coas bases, coa orden, que saleu a inicios deste ano, despois das bases que se convocaron en outubro do ano pasado. Estes fondos FEDER, esta concurrencia non se resolverá hasta finais deste ano, do ano 2025, por eso, como ven, nas anualidades que se establecen no noso plan de actuación, non se iniciaría as actuacións ata o exercicio 2026. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, hola, bo día. Ben, bueno, como explicaba a señora Deza, aquí vamos a optar a unha subvención de fondos FEDER da Unión Europea que ascende ata 8,7 millóns. Este tipo de subvencións requiren que haya unha
área urbana de máis de 20.000 habitantes que Sanxenxo pois, de momento non nos ten, así que pois, ligámonos aí un pouco a apoio, e digo un pouco porque realmente esta subvención, que son 3 puntos, como acaba de explicar a señora Deza, que está ao mercado, a conexión entre Raxó e a Granxa de Abaixo e co SU8, e despois o proxecto este de Smart City, Smart Sport e Smart... non me acordo que máis. Ben, hai que dicir que de toda esta subvención, máis do 75% corresponde ao mercado de Sanxenxo, menos dun 25% as outras dúas cousas, o que unha das cousas que se exixen para pedir esta subvención é que se demostren nexos que justifiquen esta actuación conxunta. Bueno, aquí neste caso estaría mínimamente justificada, bueno, estaría justificada, polo menos a da conexión entre Raxó e a Granxa sí que estaría máis que justificada, pero non supón ningún 10% do que sería esta subvención. Máis do 75% vai para un proxecto que non ten absolutamente nada que ver con Pollo. Pero, bueno, este non é... Agora explícame. Perdón, porque ten que ver, un tema moi importante, porque tiño que haber explicado antes. Perdón, non pasa nada. Perdona. Nós vemos outro problema máis grave con esta solicitude de a subvención, que ten que ver coa situación económica do Concello. Para recordarlle a todos os veciños, nos no 2024 o Concello de Sanxenxo, bueno, non habrá que recordarlle aos veciños o que pasou coa sentenza de Rocafort, co préstamo, bueno, a cuestión é que o Concello tivo que endeudarse, incumpliu os obxectivos de escalabilidade presupostaria, así que estamos nunha situación, pois eso, de irregularidade, de non cumplir coas reglas fiscais, eso no 2024, e eso exixe que no 2025 e no 2026 o Concello non pode endebedarse. E tamén hai que dicirlle aos veciños que este tipo de subvencións exixen aos concellos anticipar os cargos. Isto quere dicir que non recibes ese 60% dos fondos FEDER para poder facer as actuacións, sino que tes que adiantar ti o 100%, e como xa explicaron, é 8,7 millóns de euros. E un dos puntos indica que o Concello ten que garantir que vai a poder facer frente a estes pagos, que na situación actual na que estamos, dende logo, no 25 e no 26 non vai a poder facer frente a estes cargos. Grazas. Isto que quere dicir? Pois que estamos aquí decidindo, ou están vostedes aquí decidindo, o que futuros mandatos van a ter que facer. E o que van a ter que facer é pagar un mercado que decidiu aquí o señor... Pero non digo que non faga falta facer un mercado para Sanxenxo, pero non un mercado que, bueno, antes falaban aí de pesetas, en pesetas son máis de 1.000 millóns de pesetas facer ese novo mercado de cristal e moito ferro, que haya ferro que sobre, e formigón. Ademais, este tipo de proxectos que, por certo, este alcalde nunca consulta aos veciños se están de acordo con gastar estas partidas tan altas en este tipo de obras. O importante é o pronunciamento. Vai votar a favor ou en contra? Non, vamos a votar en contra. Non estamos de acordo con que hipotequen futuras legislaturas, futuros mandatos con... Pois teño que darle gracias ao secretario porque este pleno fíxose porque non facía falta facelo, pero foi ben facer o pleno para que se pronuncie. Eu estou de acordo co secretario que hai que facer un pleno para que se pronuncie a oposición. Daste cuenta, señora Deza, de que é mellor facer para que públicamente digan que non queren os proxectos, porque vou vender moito ferro, vou facer millonario. A envidia é a peor cousa que temos en España e en Galicia, sobre todo, hai unha envidia. Quédese vostede co que queira. De todo o que dixen, quédese vostede co que queira. Eu quédome con que está mentindo este no pleno, non vou entrar en debate con usted. Non é certo a maneira das cousas que dixo. Non hai que anticipar os cargos. O Concello de Sanxenxo é un dos concellos económicamente máis fuertes de Galicia dentro da súa cousa de 18.000 habitantes. Non podemos compararnos con Vigo ou con a Coruña, vale? Pero que somos dos máis sostenibles económicamente en Galicia cos impuestos máis baixos, pero ustedes teñen outro discurso, os impuestos máis baixos. Non incumprimos os objetivos de escalabilidade presupostaria. Se aplicáramos o IBI que ten Pontevedra, recaudamos 10 millóns de euros máis cada ano, fíjese usted. Están ustedes tal, os que aplaudían, endebedarnos no 2025 ustedes que aplaudían que había que pagar 47 millóns de euros por la sentencia de Rocafort. Veña, xa está. Usted quer dicir algo máis, señor Leiro? Porque todo de mentira da caunta, tal. Por moitas gracias. Señor Otero.
días a Maneira de todos. mentir, joder, como está. Bos días a todos e a todas. Bueno, Hola, bons días. nós, indudablemente, nunca vamos a estar en contra de calquer subvención que se poida traer para o Concello. Xa non nos metemos en como se vai a xestionar o diñeiro e tal. O único que sí, que esta resolución foi publicada no BOE o 30 de decembro e que o traían de urxencia o último día pedindo, bueno, nos votamos a urxencia, pero realmente non tuvemos tempo material para leernos e comprobar toda a documentación, polo tanto, non nos vamos a abster. Que se van a abster ou votar a favor? Abster. Vamos a abster, perdón, entendí antes que estaban a favor do proxecto. Señora Deza. Bueno, en primer lugar, decir, polo tema da PAI, consiste nun plan de actuación integrada. O primeiro que se justifica na propia PAI é a cohesión territorial, socioeconómica, turística, que hai entre os concellos de Pollo e o Concello de Sanxenxo. Trátase dunha única, un ámbito territorial, por decirlo así, de que independentemente de que somos dous municipios, cada un coa súa comunidade administrativa, pero o PAI sí que trata, desde un principio, xustifica esa cohesión. Decir que respecto do mercado, no mercado de Pollo, no Concello de Pollo non hai mercado de abastos, co cual moitos veciños do Concello de Pollo veñen ao Concello de Sanxenxo a mercar os mercados de Sanxenxo. Este é un dos principios que se justifica neste proxecto do mercado, que ademais non só vai a incluir o mercado, senón que tamén inclúe unha gran biblioteca pública, ademais dunha zona para a muller e os maiores. Isto respecto ao que falaban de que non se justifica que se pode incluir o mercado na actuación ou no ámbito territorial, que ademais é un dos principios de interés socioeconómico da PAI. Respecto do que decía o señor Otero de que porque traemos no último día, mire, é que nós non concurrimos solos, concurrimos o Concello de Sanxenxo co Concello de Pollo. E o Concello de Pollo non resolveu sobre a súa PAI ata onte. Entón, non podemos traer ao pleno esta actuación ata hoxe. Por eso, a premura de convocar este pleno extraordinario, perdón, onte non, antes de onte, o Concello de Pollo convocouse onte o pleno para hoxe, porque antes de onte o Concello de Pollo non había resolto sobre a súa PAI. E, polo tanto, como nós somos Concello de cabecera, porque como ben saben, neste plan de actuación integrada ten que haber un Concello de cabecera de máis de 10.000 habitantes. Como Concello de Sanxenxo é un concello que xa ten experiencia neste tipo de concurrencias, decideuse que fose o Concello de Sanxenxo o que concurrise como Concello de cabecera e non o Concello de Pollo. E, polo tanto, non pudemos convocar este pleno en tanto en cuanto non tiñamos aprobado ese documento para poder incorporar o noso acordo plenario. Mire, respecto sobre o Concello de Sanxenxo se poderá ou non poderá, este tipo de actuacións, igual que as anteriores fondos FEDER, igual que os anteriores EDUSI, eran ata o ano 27, sempre conlevan un período superior á legislatura sobre a cal se está solicitando. É dicir, de feito, nesta PAI podense incorporar gastos dende o ano 21 ata o ano 29. É dicir, que outras actuacións que fosen realizadas polo Concello dende o ano 21 tamén se poderían incorporar á PAI. Se ben é certo que as actuacións que veu realizando o Concello de Sanxenxo dende o ano 21, a meirande parte deles tamén foron captadores de fondos FEDER e, polo tanto, non se podían incorporar nesta PAI. E, por esa razón, vai o novo mercado, a cohesión Raxó e Sanxenxo e a Smart City, Smart Playa e Smart Sport. Mire, o tema de que vostede diga que non se poden vedar, nós creemos que é unha oportunidade magnífica para os concellos pequenos, como é o Concello de Sanxenxo, porque estamos falando dunha subvención o 60% con fondos FEDER, pero o 40% con que pode ser a través de outros fondos que non sean europeos. É dicir, o Concello de Sanxenxo podría captar ata o 100% dos fondos sen poñer ni un solo euro de fondos propios. Está ben explicado, creo que está ben. Algo máis así? Nada, por moita gracia. Vamos pasar á votación. Votación en marcha. A ver. Falta aí unha persona por votar. Pero bueno.
Vale, por nada. No, O tamén votou. se computa como abstención. Moi ben. Muchas gracias, queda aprobada entonces este punto. Rematamos a sesión do primeiro pleno e pasamos á sesión extraordinaria no día de hoxe. O primeiro punto é a... Hai que cambiar. Vale, perdón. Vale, queda anticuado xa o sistema este, non? Octavio, fuiste tú el que non usaste, non? Señor interventor, va al baño. No sé.